Amigotas, non sei se vos acordades dun vídeo que subí a Instagram. A Instagram non, perdón, a TikTok. Eu creo que fai como 2 anos, por lo menos. Falando de que me queimei a cara con uns produtos por usalos mal, non porque estuveran mal os produtos. Por unha gama de L'Oréal, a crema hidratante era maravillosa. Bueno, pois eu estuve un ano usando esa crema hidratante solo, pero despois meteuseme entre cella e cella, pois que quería facer a rutina inteira, non? Hasta aí todo moi ben. Para que vos acordedes, por si non o vistes, vou vos a poñer o vídeo a continuación, e despois seguimos falando. Hemos utilizado juntos la rutina de noche del Revitalize Láser de L'Oreal. La he liado parda, no sé si me he quemado, si no sé, es que se me está cayendo la piel a trozos, escamada, me escuece, me pica, fatal. Bueno, pois a cuestión é que eu utilicei a rutina de día toda e despois utilicei a de noite. A de noite era unha crema hidratante con retinol e un serum con retinol. Vale, pois eu queimei a cara, eu facía así e a mí levantábaseme trozos de piel así. O sea, caía a piel a cachos, que eso era pa mear e me echar gota. Así que che veño dar un consejito gratuito. Nunca, pero é que mira, escoítame ben, nunca fagas o que che sale do pap sin leer antes, sin informarte ou sin saber o que estás facendo. Vai a un dermatólogo, infórmate con xente que xa pasara un proceso de acné gordo e que che pode dicir, pois, utiliza isto, utiliza aquelo, porque te juro que o que peor que podes facer é ir de lista pola vida, creer que sabes o que estás facendo sin ter ni idea do que estás facendo e acabar como acabei eu. O sea, ca piel reventada, con brotes de acné consecutivos todo o rato, é fatal. Así que nada, amigota, ese era o meu consejo de hoxe. Entonces, eso, nada más. Adiós.